Pues non, en ningún momento, a verdade, porque nos levamos un programa de goberno que o que nos trouxo aquí a institución que estamos a cumprir, eu diría que a rajatabla, estamos cumplindo prácticamente todo o que contábamos, hai algunha cousa que leva un certo retraso, pero espero que ao final do mandato poidamos amosar que o que dixemos o íamos a cumprir. Esta non era unha proposta que estivera no programa electoral, polo tanto, foi unha proposta que non quixemos en ningún momento implantar de xeito autoritario, senón que máis ben o que propuxemos foi que houbera un debate, non? O feito de que o debate non fora exitoso é no convencemento dos centros para que esta era unha boa opción para un, dous, se cais tres centros, o que me fai pensar é que teño que seguramente ser máis incisivo cando interveño ou teño que mellorar as miñas dotes de profesorado, non? De profesor. Pero dimitir en ningún caso, porque, como digo, foi unha proposta aberta que se presentou ante a comunidade universitaria e non era unha parte do noso programa electoral, polo tanto, ningunha idea de dimisión en ningún momento.